Coméntenos, que supón para un veciño de Alberguería este traballo? Pois isto supón unha cousa maravillosa. O que fixo Pedro Prada é un documental, bueno, que é digno de ver. É digno de ver, sobre todo, para o pobo de Alberguería. Se bota en falta unha certa recuperación da memoria histórica do que foi a Alberguería e de todos os sucesos que houbo cando se abandonou. Sí, sí, se botaba moito en falta. É unha cousa que é moi necesario que se fale do pueblo de Alberguería, que estaba moi olvidado. E aínda sigue, non? Porque me parece que aínda hai xente que sigue reclamando as expropiacións. Home, non hai xente, somos todos os do pueblo que fomos prácticamente mal pagados. Según dicen, que eu lín un pouco de prensa, que a todos nos indemnizaron sobre unhas 300.000 pesetas naqueles tempos, que foron 5 millóns de pesetas a todo o pueblo. Eso foi o que lín eu en internet, nun comentario que hai. Así es que a mitad do pueblo, ou a mitad, todo o pueblo foi prácticamente desaloxado e moi mal pagado. Vostede se lembra daqueles feitos? Ai, si, eu lembro o día que salín do meu pueblo da Alberguería, eu era unha nena que tiña 13, 14 anos, e tuvemos que salir en moi malas condiciones. Eu acórdome que salín nun camión, que meu padre traía a palla, traía os cerdos, e viñan arriba do camión, arriba da palla e todo, no pico do camión, viña un primo meu e viña meu pai, e na cabina viña a miña mãe, que as miñas irmás, na cabina estaba chovendo, e recordo que veu a Guardia Civil e viñan ca metralleta, a cabalo, e botáronos a todos.